Xa sen a funda de traballo, Anxo vai visitar a unha veciña de nova incorporación. Soleis! Ei! Hola, Anxo, que tal? Que tal? Ven, sube, que estou facendo unhas marmeladas. Ven. Hola, que tal? É tan tempo sin verte, verdade? Porque, que ganas de vir aquí. Ven, que vamos á cociña, que estou facendo aquí unha Que cociña. estás facendo? Que Estou faz? facendo aquí unha marmelada. Regalaron uns kibis e vou aproveitalos, porque me dá pena. Despois poñense moi maduros e xa non sirven nin para comer. Pero onde non? sabes estes kibis, ti? Este regalamos unha amiga. Pero que sorpresa. Que? Bueno, xa sabes, eu aquí... Escapaches de Barcelona. Que non podo pasar moito tempo sin vir a Córgomo. Claro. Necesito aquela necesidade de vir aquí, Sí. andar por aquí, nas rúas, visitarvos... Home, non, nos encantados, dende logo. Eu cando cheguei, pois o típico, vas a vivir ao barco. Vin aquí por traballo. E despois, iso, pois coñecín a Luis aquí, ainda que ele de Pontareas, pero coñecímonos aquí, e empezamos aquí a relación. E, mira que miramos casas. Esta, de feito, estaba desastrosa. Claro. Estaba, non vivían nela. E gustou-nos moito porque tiña o xardín, tiña a zona... É unha maravilla co xardín. Claro. Ademais, agora, claro, agora xa sabes que é inverno, entón era así. Isto, pois, estaba todo a monte, claro, estaba con silvas, as árbores estaban casi perdidas, tivemos que cortalas. Vamos a acabar isto, senón igual se me estropea. Pero quero que che bote unha má ou...? Sí, veña, dame unha mazada aí, a ver se así vamos adiantando. Esta vai che ben? Sí, esta pequeniña, porque para que se conserve mellor. No. Porque ademais esta daqui, da maceira. Mira, non atopas unha maza sin Barcelona pagando, por pois estas son son as últimas xa, entón eu por iso as aproveito. Eu pico a froita que sexa, neste caso o kiwi, boto o zume dun limón para que non se desfaga o color, non se vaya o color. Despois boto a maza, máis que nada porque a mí gustame aproveitar o que temos aquí. Sempre foi a nosa filosofía, de feito de vir aquí, era que queríamos aproveitar, nós non queríamos construir unha casa nova. Nos queríamos unha casa das que xa había aquí, darlle vida de novo, porque creemos que iso é o importante, de poder volver a vivir a un pobo. Vamos a pesar isto. Que peso ten que ter? Eu sempre lle boto, está ten 442, pois eu boto lle 300 de azúcar, por exemplo. Entón, a mí non me gustan máis cousas doces, pero que non sexa aí empalagoso. Quanto tempo deixaxe que ten que estar así agora? 2-3 horas. 2-3 horas, e despois poilo a... Despois poño no lume. Agora, mentes isto queda aí a facer un ratiño. Sí. Ven que che enseño unhas cousas da casa que fomos así cambiando pouco a pouco. Oh, que ventanal te desei, que non me acordaba deste ventanal. Verdade? Este é o meu sitio. Cando chego pola mañá, levántome. É o meu primeiro sitio de estar aquí. Das mellores ideas que tivemos. Esta pedra que era de aquí da casa? Sí, este era das paredes. Esta era a parede original toda. Non ves que está máis oscura? Porque aquí había un secadeiro e chourizos. Tanto na cociña como aquí hai ocos que nos reutilizamos. Non sabemos ben de que uso tiñan antes. Pero bueno, agora está aí a peixeira, por exemplo. Se os antigos donos da casa viran agora, non nos recoñecerían. Vírona. Temos unha historia moi curiosa coa casa, porque coñecímolos, estamos en contacto con eles e viñeron aquí. Ao principio eran así un pouquiño reticentes porque lles daba de pena, claro. Foi a súa casa, ademais, eu entendería, ademais. Pero estiveron aquí, estiveron vendo, levaron cereixas da cerdeira, e a verdad que creemos que están contentos. De feito, pois pedimos incluso permiso para poñerlle o nome á casa, para seguir conservando o nome que tiñan eles antes. E cal é o nome? Pois eles non sabemos cal é a orixe, iso ainda non o averiguamos, pero era a casa dos Lebrato. Ti estás feliz vivindo ali, non? Eu estou encantada da vida. Bueno, pois mira, a ver, que acabamos de facer isto. E xa está isto preparado? Mira, vai soltando todo o zume e o azufre vai se poñendo. Agora é poñelo dentro da porta. Normalmente levache unha hora e media, máis ou menos. Despois o que fago é pasala polo pasapurés, metelo nos botes. Mira, porque aquí xa teño feitas varias. Claro, porque agora xa é casi o fin de tempada. A de figos e tomate verde, maza e uva de bodello. Entón, se te parece agora, levámolas á cova.
Ah, moi ben. Pareceche? Axudoche. Pois axúdame, fai favor. Moitas gracias. Veña, vimos a Vamos alá, vamos alá. Como sempre en Córgomo, a todos se lle busca unha utilidade. E se non hai viño que guardar na cova, pois marmelada. Cantos recunchos ten esta casa. Sempre me sorprende isto de ter a... Que original a entrada. Sí, verdade. Isto foi idea nosa. O que fase co pé ou coa man, vas, das e abre. Pois veña. E aquí cambia o clima, fai máis calor que fora. Ya sabes que as covas funcionan ao revés. Funcionan no verán, dan fresquiño, e no inverno, como sempre están a mesma temperatura, sobre 10, 11 grados, máis ou menos, se conserva todo, e máis non colle... Non se estropean, non collen así o mofo ese blanco por riba, ni nada. En todas as casas de Córgomo, no fondo, tiñan igual como está esta, tiñan abaixo unha... É unha característica de aquí, de Córgomo, As covas entran por dentro da casa, pero despois a cova sempre se vai para que o respiradeiro salga fora da casa. Nos, por exemplo, este ten un aí que vai dar ao garaxe e outro que vai dar a fora. En Córgomo moita leria e moito conto, pero aínda non houbo ninguén que nos dixera como fan a orella. A ver se o averiguamos. A orella non lle fai falta añadir grandes cousas para que este rica, Entonces, que hacen, oye? A orella rechea. De grelos. Caviar, marisco, ostras. Ou será pescado, pero non creo que o pescado vai a carne de cerdo. A de que será? Pois será con carne. Sí, claro que poden. Non son que facía así. Botábase dentro da pota, cocía e depois comíase. Que máis ten? Trufas. Con trufas. Non me digas. Es igual sí que me gustaría algo máis a orella, sí. Estos de Córgomo son moi agudos. A menudo lío para comer o carajo da forella, non? Como pagan o mismo con todo o porco, Virgen Santísima. Imos facer orella trufada. Aquí temos o que é o jamón e ternera. Puxetes alho, perixil. Alho e perixil. A trufa un pouquiño de mollo tamén, me parece que vai salir aquí. Vou picar 2 trociños. Pois isto é un plato de luxo, porque a trufa... A trufa é que sale cara, sale. Pero a trufa é o esencial do trufado. Agora batollo así 2 huevos, é para que una masa carne. Isto vai agora encima. E a vostede quen ensinou a facer isto? Pois tínhamos unhas tías e cociñaban moito para bodas e para general. Agora poñemos a carne así. Cuanto máis abaixo vai, mellor. E agora que te aquí la cerramos? Mira, agora ímola cerrando así. Bueno, mira, agora metémolo nesta bolsiña e agora a miña irmá dalle unha pose de aire. E preparamos outra. Nada, se me dan unhas pingadas. Agora damoslle voltas aquí. Pois jamón e pois chourizo. E pois desto, pois xa tes un entrante buenísimo. Mas como se come en frío, non é como... Bueno, pois aquí temos, mira, un caldo. E agora, pois isto aquí, botámoslo a cocer, as orellas, e ten que cocer, pois, 2 horas. Sacámoslo da olla. E agora que xa vai para comer? E agora vai a prensar, poñemoslle un bloque encima, o bloque, e poñemoslle aí. E iso é para... Iso é para que a prense ben para poderlo cortar en frío, porque isto é comelo en frío para entregar.